Vídeos a canal de Yago Gordillo no YouTube. Nada, pois iso, un tema que de momento, eso, estás estreando. Estamos agora facendo isto ás 12 menos 2 minutos. Ás 12 comezado con Tarras para... Básicamente, pois do que filtraron un pouco polo Instagram, sei que vai ser unha balada. En pinta de balada, un tema máis lento do que nos teñen acostumados dos últimos 5. Este sería o sexto adianto do que entendo que vai ser o futuro disco. Así que, nada, en canto comece, escoitámolo. Que espero desta? Pois nada, sí que direi que a miña canción favorita de Tan Xogueiras de todas é O Querer. Que sí que digamos que sería unha especie de... Non é balada, pero sí que unha canción máis romántica, máis do sentimento, máis pausada, máis lento. E nada, o que imos facer, xa sabedes, como sempre, escoitala, principalmente análise musical. Se nos dá letra para enterarnos un pouco de que pasa, ou do videoclip para enterarnos un pouco de que pasa, pois tamén faremos algo do videoclip. Por demais, xa sabes, suscribiros aquí a canal de Yago Gordillo para máis reaccións sobre vídeos. Vimos de facer un de Muse, tamén o anterior de Tan Xogueiras para no Corado, e faremos máis reaccións ao longo das vindeiras semanas. Tamén, se queredes algunha canción que vos chama a atención precisamente para reaccionar, deixado aquí nos comentarios. Chamamos a bailar, chamamos a bailar, chama quen che pareza a min, déixame quedar. Rematade xa esta bailiña, ide rematando este bailar, rematade xa. Está guai a coreografía continua entre día e noite. Cores claros, cores escuros. Esta bailiña, estou cansa, preciso deitar. Na volta no tablón, no punto da redora, saias van virando, desenleando, desenleando, no, desenleando, no, na volta no tablón, no punto da Cadencia andaluza a tope. A ver, os baixos moi continuista con todo o que están facendo. Con máis forza vou picando, os meus puntos vou guiando. Que o de sempre hai as voces polo baixo. Os pasos van medrando, os meus brazos tornan alto. Na volta no tablón, no punto da redora, saias van virando, desenleando, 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 na volta no tablón, no punto da redora. Vale, este é un tema máis dramático, máis que o que nos teñen acostumados. Aquí o de sempre, fusionar o que apareceu ao comezo no final. Xa está. Aquí os créditos, Trece Amarillo, como sempre mesma que está facendo os videoclips, producido por Playplan. De primeiras, que me pareceu, a ver, é normal, que quero dicir,
Este é un single, eu creo que xa máis por ensinar máis cousas que vai haber no disco, non é tanto como tema que imos poñer para que se baile nas discotecas ou que soe na radio en todos os sitios. Eu creo que é un tema máis iso, ambiental, seguramente dentro do disco donde este situado funcione de forma interesante para dar respiro entre xa os outros 5 temas que xa levan sacado. A min ten unha configuración, o sea, unha progresión de acordes que me gusta moito, que é a cadencia, chamase a cadencia andaluza. Xa había un amago de cadencia andaluza na anterior, que era o pano corado. Nesta está en mi menor. Aí está como maneira que volvemos ao mismo, aínda que a nos non soe eso, chamase cadencia andaluza, pero na música tradicional galega as cantigas que están recollidas, que fan a recollida elas, moitas teñen detalles de África, o sea, de, digamos, sonoridades que a nos veñen de África. Entón, neste caso, pois, aínda que nos soe iso, moi flamenco, porque é unha progresión, é a progresión, o sea, mesmo son os mesmos acordes co porón pompero, para entendernos rápido. Entón, claro, é normal que nos teña ese acabado. Normalmente, outras das cancións sí que son un pouco máis varían entre a primeira e a segunda estrofa. Nestas son moi pasadas tanto a primeira como a segunda estrofa. Imos coitar, ahora sí facendo pausas, e así se acabamos de comentala. Por certo, se alguén sabe onde está rodado isto, que non sei se aparece no créditos, non mirámoslo logo, pero se alguén identificou esa ría que aparece polo fondo, pois aí polo chat, xa sabedes, comentado e mirámoslo. Chamamos a bailar, chamamos a bailar, chama quenche. Que é super dramático, esas percusións é como música de tráiler, realmente que ten esa sensación de música de tráiler, un pouco. Pareta a min, deixame quedaré, rematade xa esta bailín. Aquí primeiro cantaba unha, ahora entran, xa non sei se son as tres, pode que se son as tres, pero todas facendo a mesma melodía, digamos, non fan armonías. Ide rematando este bailar, rematade xa esta bailiña, estou cansa, preciso deitar. Rematade xa esta bailiña, estou cansa, preciso deitar. Na volta no tablón no punto. aquí que xa entran cas pandeiretas polo fondo, xa camiña un pouco máis o tema. Arredor as saias van virando, desenleando, desenleando, no desenleando, no na volta no tablón no punto arredor. De feito, a armonía está todo o tempo é a mesma, o que pasa que ao principio camuflan, non cambian de acorde, pero a melodía realmente casaría cos acordes novos, e logo irían por aí. E aí unha parte, esta sí que me parece interesante, porque case o retrouso, que é unha cousa que pasa moito, por exemplo, no EDM, a Electronic Dance Music, que é que desde 2013-2014 que chegou a Avicii, moitos dos retrousos, Martin Garrix tamén, os retrousos fanos son instrumentais, digamos que a parte máis tarreral e máis memorable é instrumental. E aquí un pouco tamén ese piano que entra, vamos coitalo. No tablón no punto arredor. Que unha cousa sería isto falámoslo outra vez tamén, como era unha cadencia andaluza. Este xera unha tensión que che pide volver a este acorde para despexar toda esa tensión que hai. Sería a nivel de ordes da escala, pois sería desde o quinto ao primeiro, que o primeiro, digamos, é por onde xira todo un tema xeralmente. Seguimos avanzando, un pouco alguna cousinha máis que vexamos por aquí. E aquí reforzan, imos ver onde viña o do piano, aquí reforzan facendo a nota a un, o que dixen, a nota principal, que neste caso vai ser o mi. Marcan aquí super forte, polo resto ides ver que sempre se mantén esta nota aguda e xera esa tensión, porque imos manternos aquí no digamos, que sería o norte da canción, ímolo manter presente incluso nos acordes que non serían os que están mirando cara ao norte, por explicarlo así de unha maneira un pouco máis xeográfica, non sei como decirlo moi ben. Aí que ven.
E de feito, no baixo, que aí está con unha especie de metais, que eu creo que son de sintetizador realmente. Bueno, tocar co piano, pero enténdese que... Para pechar a volta, usan a nota que marca o acorde, pero usan logo a terceira nota do acorde, que vai ser xusto unha nota que é como un imán para volver a primeira. Isto escoitado dentro da progresión. Vedes que como é un pouco na vosa cabeza, eu creo que tamén vos xera un pouco de incomodidade e que só pode resolver aquí é como que chega a comodidade. Entón, bueno, é unha maneira de marcar eso, unha progresión de acordes, pero de maneira que vai dar a volta, pois con esta nota que nos vai pedir exactamente que dé a volta. Imos seguir. E aquí é un pouco, non sei se é exactamente a mesma melodía que na primeira estrofa, eu creo que non, pero sí que é moi calmado todo o que sona, non hai apenas basicamente sí, é unha especie de, ahora isto non facendo con piano, pero sería unha especie de sintetizador así un pouco que lembra un pouco a cordas, ainda que tampouco son cordas. Sobre isto cantan e tamén xera esa tensión, porque a melodía realmente pide que o que falábamos antes, que isto baixase de feito, vou intentar tocar por enriba o que están cantando e se vedes que baixo cos acordes é como que hai menos tensión. Aquí. Vedes como que camiña un pouco mellor co que estou tocando eu, pero eles o que fan é manter este... Van manter esta nota. Entón é como que algo está pasando, que na estrofa non estamos cómodos, hai que facer camiñar todo isto. Con máis forza vou picando, os meus puntos vou guiando. As armonías aquí están super chulas. Os meus pasos van medrando, os meus brazos tornan alto. Na volta no tablón no punto. Este bombo a negra sempre fai que camiñe un tema moi ben. Ves que quixera baixar. Mesmo piano que entraba antes, en plan instrumental. E nada, aquí xa un pouco o mesmo que escoitamos antes. Pam, pam, pam. Nota aguda para tensión. Digamos que hai un contraste, digamos que a tensión na estrofa xera na a parte grave mantendo a nota esta de abaixo, pero nesta parte final xa é o retrouso que está camiñando a percusión, que aparte ten aí un beat interesante, pam, pam, pata, pata, un pouco, incluso metralleta un pouquiño, pero aquí que xera tensión é a parte aguda, que é un pouco como que camiña máis, que é máis de acción, eu que sei, pensade, en pelis, por exemplo, Inception, que ten a fama esta de ter unha cousa super grave, que xera unha tensión, pero sobre unha situación global. En cambio, se pensades en cousas que se fan así máis, é unha acción en concreto, por exemplo, en Psicosis, coitelo, ainda que sería unha cousa máis disonante, pero digamos que nos agudos é para algo que está sucedendo máis a acción. Outro para xerar un ambiente, cando imos máis agudo para xerar unha cousa xa que está sucedendo. Entón, dame un pouco tamén esa sensación, que como o retrouso camiña máis, pois usamos a parte aguda para xerar tensión. Escoitachedes o turuxo que hai por aí? Está con super rever, un pouco con o turuxo así. Bueno, si, vou facer un turuxo agora ás 12 e pico da noite. Pero hai un turuxo... Fixados agora, a eso notades. Ahora. Está aí, está aí. Pero está con super rever, como cantando en 400 covas a vez. Pero está aí o aturuxo. E isto creo que a frase da estrofa, sí, que
que aí demostra que a frase de estrofa xa funcionaba con isto de ir baixando a escalerilla esta da cadencia andaluza que se chama. A Toruxo outra vez. E aquí, aínda que é a primeira vez que o sinalo, sí que le van facendo todo o tempo nos sigues que van sacando. Sí que isto que están facendo de facer a voz polo grave, que non, unha cousa así, non tan de ultratumba, pero claro, tamén elas falan máis agudo que eu, pero sí que isto son filtros que le van usando xa no resto dos temas, e que xusto no final, non sei vos fixaxedes, que hai como unha voz un pouco máis grave. Agora ben. Votarei, non direi que non. Non sei se escoitaxedes, pero está aí. Unha cousa así. Nada, sí, mira, está precisamente que Praia de Agrelo, de Bueu, Moraña, Pastoriza, que era o que comentaba aí, Pastoriza en Marín, efectivamente. A ver, é un tema que eu, claro, é como canción presentación do álbum non ten sentido, pero creo que é un tema que dentro do viaxe que nos queran propoñer dentro do disco cando saia, que a verdade é o que estaba comentando xa no vídeo anterior, van 6 cancións que anunciaron, de disco xa non sei se queda moito, ou fan unha destas de Bad Bunny de sacar 23 temas ou non nos queda nada. A ver, é un tema que a ver, gústame a tensión que ten. Igual non é un tema que me poñería tanto como igual a mí xa sabes que máis me gusta é a de Averno, pero é un tema que dentro do disco, dentro de escoitarte todo o disco tan xoeiras, pois eu creo que funciona guai. Igual que o Querer é a miña canción favorita, pero igual non é a canción que máis veces teño ganas de escoitar das Tanxos, entón non sei vos que parece a vos, xente do YouTube, pois deixad aquí un comentario co que vos parece esta canción das Tanxoeiras. Se gostades de máis vídeos, suscribiros a canle de aquí Iago Gordillo no YouTube, nada, tamén sabe que no Twitch en twitch.tv/recunchogamer, tedes por aquí a descripción de cousas destas, pois tamén facemos máis directo musicais e podedes pedir cousas, e en breves faremos, como fixemos ano pasado, canción do verán para ver se non la pillan na TVG. Nesta vez imos meter un pouco máis de lusco fusco e a xouxere para que xa non la pillen, a ver se hai sorte por aí. Nada máis, saúdos e Gordillo, vémonos no próximo vídeo, coidadevos.